son un pasmón, peatón, con opinión, dicindo a verdade nua pola rúa. Nunca fu un usuario de automóvil suntuario, nin tampouco utilitario. De pedra e o chan e as cadeas. Meus fillos, meus anxos, que tanto eu quería, morreron, morreron ca fame que tiñan, que deen deshonrado, mucharon ma vida. Eu falo a porque sí, porque me gusta, porque me peta, quero e dame a gaña. Porque me sale de ali do fondo dunha tristura ceda que me abrangue cando vexo a tantos patufos desleigados, pequenos trefe sin raíces que en cuanto poñen a garabata xa non saben afirmarse no amor dos devanceiros e falar a falanai. A fala dos... No... Eu son o patrón. Eu son quen mando e nesta esta comarca. Nove, hola papá, son o fillo do patrón, son o herdeiro. Un, ah, i, ah. O meu irmão é gilipollas. E o meu pai é un blando. Eu sou un minio, ai, non paro de traballar, eu sou o que traballa nesta casa, desde que me levanto pola mañá. Pero, minha, tú sabes que te quero, ven. Ah, podémonos ir os dous a vivir a Madrid. Voulle pedir ao papá para papá, voulle pedir que nos dé os cuartos de herencia e nos vamos a vivir a Madrid. A Madrid, a Madrid, a Madrid. Cove, mira que me fixeche. Fixacheme un fillo. Bueno, é un parrulo, pero... A ver... Fixacheme un fillo. E ora que vamos facer como venía o teu pai, vai nos matar o no, teu pai. Fixacheme un fillo. un neto, tens unha nora. E nos queremos ir a vivir a Madrid. A Madrid. A Madrid. Oh, ah, condenado. A, ah, ah, condenado. Marcha de aquí. Marcha de... Marcha. Casado con unha criada. O meu fillo é un desamais. Un desamais. Marcha de aquí. Non que te quero ver máis. Que te esganifo que as minhas mãos. Vou comer así. Porta-te con os santos minhas.